Ola, benvidos ao foro A Educación a Análise. Hoxe imos coa segunda das charlas telemáticas na que estará presente Ransés Pérez, licenciado en Filosofía e Ciencias da Educación e educador ambiental de Adega. Como sabedes, este ciclo está organizado polo xornal El Progreso en colaboración coa Concellería de Educación e Difusión do Coñecemento. Imos falar, pois, se che parece, Ransés, hola, benvido. Hola, moi boas. Imos falar de educación ambiental, un tema moi amplo que ten unha vertiente social moi importante, non? Efectivamente, non? A educación ambiental está ligada a moitos ámbitos diferentes, non? Habitualmente asociamos actividades de educación ambiental aos centros escolares, onde é moi importante desenvolver esta disciplina, pero non menos importante levala a outros sectores da sociedade, como son as administracións, sindicatos, medios de comunicación ou grupos ecoloxistas, que é a parte que de alguma maneira pues, me toca a mí, non? Moi ben. E, bueno, supoño que vos desde a Adega estaredes facendo unha ampla labor neste sentido, non? Ou seja, en todos ese tipo de colectivos con distintos tipos de actividades. Sí, efectivamente, non? Hai que pensar que a educación ambiental, por poñerlle unha data, non? Naceu alá contra os anos 70, 75, 76, bueno, debido a diferentes encontros internacionais que hubo, non? E cadra precisamente, por así decirlo, con nacemento tamén de moitísimos grupos ecoloxistas dos que hoxe todos e todas temos coñecemento, non? Sin ir máis lonxe, pois, a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA, nace por aí nestas datas, no 74, aínda que, bueno, se legalizou no 76, non? Por lo tanto, de alguma maneira podemos decir que o movimento ecoloxista e a educación ambiental teñen prácticamente a mesma raíz, non? Ou, por así decirlo, naceron paralelas. E, efectivamente, dende a Adega, dende os comezos da entidade, de alguma maneira vimos traballando nesas dúas liñas de actuación, non? Por unha banda, a denuncia, a reivindicación, pero, por outra banda, tamén na posta en marcha de iniciativas que, precisamente, fagan chegar á sociedade esa serie de demandas, non? Por exemplo, que tipo de iniciativas? Porque creo que traballades con diferentes colectivos, non? Sí, por exemplo, non? Por poñer dous exemplos desta idea, non? De levar adiante denuncias, pero con propostas, non? A Adega, por exemplo, foi unha das entidades, non a única, pero sí unha das entidades que traballou, por exemplo, no desenvolvemento de 4 iniciativas legislativas populares que se levaron ao Parlamento galego, non? 2 relacionadas co residuos, outra co ríos e outro coa defensa dos bosques autóctonos, non? Pois, por exemplo, 2 destas iniciativas iban ao mesmo tempo que se traballaba na rúa recollendo asignaturas para logo poder ir a defender unha resolución de lei ao Parlamento galego, pois tamén se desenvolvían actividades de educación ambiental, non? Por exemplo, cando se desenvolveron as ILPs relacionadas cos residuos, pois se desenvolvían en centros de ensino ou con asociacións charlas, talleres ou actividades ligadas a esta problemática. E, por exemplo, cando se levou adiante a iniciativa legislativa popular para a defensa dos ríos galegos, unha vez, esa das 4, podemos decir que foi adiante, aprobouse no Parlamento, pois, de aí, por exemplo, naceu un proxecto, que é o Proxecto Ríos, que de alguma maneira pretende, naquele momento vimos que había moita xente interesada en participar nun programa de educación ambiental ligado aos ecosistemas fluviais, e ese, por exemplo, foi o lugar onde naceu o Proxecto Ríos paralelo a ese traballo reivindicativo, non?
Como ves ti, que é máis necesario realmente? A educación da sociedade xa adulta nos temas medioambientais ou a educación dos nenos? Ou seja, que esta materia comece a ser impartida de verdade nos centros educativos. Que ves máis importante hoxe en día? Ben, eu creo que importante é todo, non? Eu creo que demasiadas veces nas problemáticas ambientais tendemos a buscar un santo grial, ¿no? É dicir, unha única solución que nos vaya a arranxar o problema, ¿no? E a realidade é máis complexa. A realidade é que boa parte dos problemas ambientais as que nos enfrontamos hoxe en día son multicausais, ¿no? É dicir, teñen realmente non unha, sino dúas, tres, hasta 10 causas, ainda que algunha sexa máis importante, ¿no? Por lo tanto, eu creo que a hora de tentar solucionar esas problemáticas ambientais non nos deberíamos restringir a unha única solución, ¿no? E, por exemplo, volvo a calquera das problemáticas anteriores, ¿no? A dos residuos ou por exemplo, o traballo cos ecosistemas fluviais, ¿no? Eu non escollería entre centros de ensino e poboación adulta, sino que intentaría pues, traballar nos dous ámbitos, ¿no? É moi interesante traballar nos centros de ensino porque, de alguma maneira, e como se soe repetir sempre, son o futuro e, por lo tanto, hai que traballar con eles, pero non é menos importante, casi diría incluso máis importante, traballar co presente, ¿no? E a realidade é que no día a día boa parte das decisións que levan a que haxa moitos problemas ambientais as tomamos as persoas adultas, ¿no? Por lo tanto, é importante traballar nos centros de ensino, pero hai que traballar todo o que se poida noutros ámbitos da sociedade, ¿no? E, antes, con adultos, e eso se pode levar a empresas, pues, asociacións, a colectivos de todo tipo e administracións, fundamentalmente, non? Hai que dar un pouquiño a todo, entón. Pero vamos a ver, o que a educación ambiental está realmente metida nos centros educativos porque os nenos participan en distintos tipos de actividades extraescolares e incluso forma parte do currículum, non? De distintas materias. Pero, de todas maneiras, non pode ser considerada como unha asignatura aínda das Marías, digamos. Non sería necesario que houvese unha asignatura como tal, educación ambiental, como pode haber física, matemáticas, lingua. Realmente así cambiaríamos o mundo, non? Se realmente chegase a impartirse como asignatura propiamente dita. Non che parece? Sí. Bueno, eu creo que para cambiar o mundo necesitaríamos moito máis, non? Necesitaríamos... Igual aí tiro pedras contra o meu propio tellado, non? Pero, bueno, creo que en demasiadas ocasións, cando hai un problema ambiental, a solución é facer unha unidade didáctica, non? Parece que levando unha unidade didáctica a un centro de ensino se vai a solucionar, non? Bueno, para cambiar moitas cousas, habría que levar adiante iniciativas, por suposto, de educación ambiental, pero tamén legislativas, que moitas desas medidas foron acompañadas de un orzamento para poder desenvolvelas, non? No caso concreto dos centros de ensino, realmente, se a educación ambiental se desenvolvera de maneira transversal, real, eu creo que non faría falta que houbera unha asignatura como tal, ¿no? Porque realmente hai unha frase bastante coñecida no ámbito de educación ambiental, ¿no? Que precisamente defende iso nunha frase que non vamos a curriculizar o ambiente, sino que vamos a ambientalizar o currículum, ¿no? Que pretende decir isto? Pois que realmente a educación ambiental debería de estar en todas as materias, ¿no? E se eu saio, como saímos nós, por exemplo, a un río con alumnado, non temos por que traballar só as cuestións ambientais, ¿no? De que árbores hai, dos animais que hai no río, sino que podes traballar
moitas cousas, facemos análisis físico-químicas, co cual estamos traballando tamén pois esos parámetros físico-químicos, se poden facer medidas de profundidade en velocidade da auga, co cual estamos traballando en matemáticas, o nome popular de moitos animais que nos estamos atopando en moitas plantas. Entón, de alguma maneira, o que sería interesante, volvendo de cambiar o mundo, é que realmente se cumpliera a lei e que esas asignaturas transversais que foran tal, ¿no? De feito, a día de hoxe, a maior revolución que habería no mundo, e aquí en Galicia, é que se cumpriran as leis, ¿no? O sea, a nos, con ADEGA, con que se cumpriran as leis, nos valería, ¿no? Por lo tanto, o mismo que vale para as leis, e agora se anuncia unha moratoria e vemos que cada vez se plantan eucaliptos por máis lugares, nos valería para as leis educativas, ¿no? Sería moi interesante unha asignatura de educación ambiental? Sí, pero sería máis interesante aínda que realmente fora unha asignatura transversal. Pero non está a ser logo unha asignatura transversal? Bueno, en moitos centros sí, e nós o sabemos, ¿no? Porque vamos ali e realmente hai un traballo en equipo, e noutros realmente non. Vai así, para as actividades, ou sabemos, bueno, hai moitas compañeras e compañeros que están en ADEGA, pois que coñecen ben a realidade educativa, non? De todos os xeitos, podemos facer un balance optimista destes últimos 20 anos en temas, bueno, de estudio, de temas medioambientais, desde a escola ou non, evolucionouse, non? Sí, imos ver. Ás veces somos demasiado críticos, non? E eu, que teño unha filla adolescente, escoito falar moitas veces dunha maneira pouco así, non, casi despectiva, non? Do que é a mocidade de hoxe en día. Sin embargo, creo que hai unha conciencia ambiental que está aí, non? E que estaba nos últimos tempos. De feito, se pensamos nun movimento, bueno, xa ten algúns anos, non? Pero o que foi, por exemplo, o movimento Nunca Máis, despois dos Prestis, pois podemos pensar que, por exemplo, aí había moitísima xente nova, non? Por lo tanto, realmente, non ten por qué, non hai por que atribuirlle esa relación causa-efecto á educación ambiental que se desenvolveu durante todos estes anos, pero pode que sí, non? Pode que precisamente ese traballo que se foi facendo aí pouquiño a pouco dende escolas, dende asociacións ecoloxistas, pois precisamente que dera lugar a diferentes cambios que se produciron na sociedade durante estes últimos anos, non? Sí, bueno, de feito, eu creo que moitos xoves hoxe en día pois son ecoloxistas, vegetarianos, animalistas. Non percibides desde un colectivo como o voso que hai un movimento entre xoves a favor do planeta e tamén influye o quecemento do global, quizáis, Sí, non? sí, sí, Todas claro. estas campañas que hai, parece que estamos ante unha xeración un poquinho máis formada en temas medioambientais. Sí, a eso me refería antes, ¿no? Quero dicir, o colectivo Friday for Future, pois non deixa de ser iso, ¿no? Un movimento pois de xente moza que precisamente está preocupada polo planeta e polo seu futuro, ¿no? Porque realmente, claro, o panorama que teñen, ou máis ben, o panorama que lle está deixando as xeneracións que lle precederon non é precisamente favorable, non? Entón, realmente, eu creo que intentan darnos un toque de atención, non? Un toque de atención en canto a, mira, o que estades a facer, igual non vivides vosas consecuencias, que sí, non? E iso, por exemplo, é algo que nos tentamos, por así decirlo, é algo no que nos tentamos traballar dende fai bastantes anos, non? Aí, tirando un pouco para atrás, hai por aí un cartel da UNESCO ben interesante, non? Que realmente predecía isto, non? E era
un señor así encorbatado que representaba así pois un presidente de un país, de calquera dos países occidentais europeos, que collía un globo da terra, ¿no? Que estaba todo desinflado, cheo de tiritas, yo entregaba unhas nenas e decíalle, non? Agora arreglade o vos, non? Entón, eu penso que non hai mellor reflexo da sociedade que esa, non? E iso é o que nos están dicindo agora eses nenos de volta, non? Mirade vos o que nos está desentregando, non? Mirade vos o que nos está desentregando e actuade, non? E aí sí que, por exemplo, ademais de traballar nas escolas, volvo un pouco mesmo, porque nos interesa moito precisamente dende a Estrategia Galega de Educación Ambiental, que é un documento que se aprobou no ano 2000, precisamente se demandaba iso, ¿no? Que a educación ambiental se elevara a outros ámbitos da sociedade, ¿no? E fundamentalmente, diría que dende as administracións, ¿no? Que son as que teñen que dirixir, por así decirlo, o abrir o camiño na sociedade, ¿no? E lamentablemente, pois en Galicia non o están facendo, non? Non hai colaboración, entón, da administración autonómica? Non vedes que haxa suficiente colaboración? Hai colaboración, ¿no? Pero nesta estrategia galega de educación ambiental, ¿no? Había uns retos moi importantes, tanto para a administración autonómica como para a local, diputacións e outros moitos ámbitos tamén, centros de ensino, xa digo, ONGs, sindicatos, medios de comunicación, pero realmente, ou lamentablemente, foi un documento que quedou aí un pouco olvidado, ¿no? Un documento que despois de 6 anos debería ser revisado, aprobouse no 2000, estamos no 2020 e dende aquela, 21, e dende aquela prácticamente non se traballou nel, ¿no? Entón, realmente, non sei o que vimos demandando, ¿no? Que ademais de facer pois, educación ambiental dende os centros de ensino, dende os grupos ecologistas, dende aulas da natureza, que tamén a administración leva adiante iniciativas máis continuadas e consensuadas de educación ambiental, ¿no? E concretando aquí na provincia de Lugo, que actividades estades a levar a cabo, tanto en colexios como con distintos colectivos? Ben, nos desenvolvemos actividades, por así decirlo, dende temáticas moi variadas, ¿no? Por enumerar algunhas, relacionadas con ríos, relacionadas con residuos, de coñecemento do país, ¿no? Por exemplo, a estrutura, por así decirlo, da DEGA é un grupo de ámbito galego, pero logo en Adega temos delegacións, non? Aí tedes unha moi activa delegación, a Adega Lugo, tamén existe a Adega Vigo, Ourense e outras, non? Ben, pois, precisamente, a delegación de Adega Lugo leva máis de 20 anos organizando roteiros por todo o país, non? Cada ano teñen unha temática, creo que non debe de haber luguesa ou lugués que non coñeza eses roteiros, que son un determinado domingo de cada mes. Eu mesma fixen un, Pois, efectivamente, non? Bueno, é que realmente participa moita xente de Lugo, pero hai xente de toda a lista que vai a eses roteiros, non? E, bueno, eso é unha das primeiras maneiras que temos de achegarnos ao medio, non? De unha maneira, pois, relaxada, distendida, en un ambiente, pois iso, de coñecer o entorno. E iso realmente é un primeiro paso para logo comenzar a valorar eso que temos e defendelo, non? De feito, bueno, pues, os roteiros da Adega Lugo teñen esa perspectiva, non? Coñecer ese patrimonio, tanto natural como cultural, que temos moi ben conservado, como tamén achegarse a aqueles lugares que teñen problemáticas e que hai que denunciar e reivindicar unha mellora, non? Bueno, pero tamén supoño que o proxecto Ríos traballastes aquí en Lugo, non? En concreto, creo que mesmo no Rato, non? Na cidade de Lugo. Sí, efectivamente, non? O proxecto Ríos é unha iniciativa tanto de educación ambiental, porque traballamos moito nos centros de ensino, como de voluntariado ambiental, non? E tamén de custodia do territorio, custodia fluvial, non? Aproximadamente un 40% dos participantes son centros de ensino,
E o resto pois, son entidades de carácter moi diverso, ¿no? Asociación de veciños, pescadores, bueno, culturais, etc. ¿no? E en Lugo, pois, hai unha boa cantidade de entidades que participan no proxecto Ríos. Temos centros de ensino, temos asociacións e mesmo, pois, bueno, por suposto, a delegación de Adega Lugo participa casi todos os anos nas inspeccións que fai, ¿no? O sea que, bueno, o proxecto Ríos, para que non coñeza, basicamente consiste niso, non? 2 veces ao ano, o grupo que sexa escolle un treto do río e 2 veces ano ten que facer unha inspección de primavera e de outono cos materiais que nos facilitamos. Non? E nos con iso, ao final do ano, facemos un informe tamén. Non? Entón, pues, bueno, sí que en Lugo, tanto no Miño como no Rato, como, bueno, en algún outro río, senón de Lugo das aforas, se ten desenvolvido esta iniciativa. Non? Outro proxecto que tedes moi interesante é o de aprender a compostar. Me parece que incluso tedes prevista aí unha conferencia, ¿no? Próximamente na UNED en Lugo sobre esta cuestión. Efectivamente, non? A ver, os programas de compostaxe que comenzaron inicialmente sendo programas de compostaxe doméstica e co paso do tempo convertíronse tamén ou se avanzou, por así decirlo, cara a compostaxe comunitaria, son outros dous dos programas, por así decilos, máis senlleiros de Adega, que precisamente, pois iso, naceron casi fai 20 anos cando se levou adiante a iniciativa legislativa popular dos residuos, non? Daquela, prácticamente, non había programas de compostaxe como tal, ¿no? Que a día de hoxe, pues, bueno, son moi coñecidos, se desenvolven en unha cha de concellos, como, bueno, como se desenvolve calquera outra campaña, ¿no? Como a cousa máis normal do mundo. Fai 20 anos non era así, ¿no? Fai 20 anos comenzamos con programas moi pequeniños, de 10 composteiros, 20 composteiros, logo fomos ampliando xa a 100, 150, e aí foi cando se comenzou a implantar esa maneira de xestionar os residuos, ¿no? Bueno, esta maneira, contendo dende a perspectiva moderna, ¿no? Por así decirlo, que é colocar un aparello na horta para xestionar os residuos. Nós sempre decimos que non é algo que inventáramos nós, ni moito menos, nin os alemáns, nin os holandeses, ¿no? Sino que nós o que fixemos foi traer á actualidade unha práctica tradicional, ¿no? Que é de xestionar os residuos, porque, bueno, en todas as culturas rurais, pues, existe esa modalidade de xestionar os residuos orgánicos, chamanse de lixeira, esterqueira, argueira, e de alguma maneira nós o que fixemos foi traer iso para solucionar un problema da nosa actualidade, ¿no? E, bueno, os galegos e as galegas teremos feito cousas mal, pero hai algunhas que fixemos moi ben dende fai miles de anos, ¿no? E unha deles é precisamente xestionar os nosos residuos, ¿no? Entón, ese é un proxecto que, por exemplo, no que tamén estamos traballando en Lugo, tanto na compostaxe caseira e con UNED, por exemplo, estamos intentando levar adiante algunha charla e algún proxecto de compostaxe comunitaria, ¿no? O sea que esa foi, por así decirlo, o paso natural, ¿no? En moitos lugares se desenvolve xa digo, dende fai 20 anos programas de compostaxe caseira, pero dende fai uns anos para esta parte, pois o reto era levar iso a comunidades de veciños, non? Unha urbanización que partille ou que teña que comparta aí un anaco de sardín, pois igual en vez de ter un composteiro en cada casa, pois se pode ter un para todo o mundo, non? Ou facer eso mismo, por exemplo, nas escolas, non? Que é algo que estamos facendo agora mesmo en moitos centros de ensino, que eses restos de comedor, das merendas, das mazás, do bocadillo, que moitas veces acababan nun contenedor que logo iba a queimar a xogama, pois que se empregue como un recurso educativo no centro de ensino, non? O vosso traballo nos centros de ensino abrangue desde a educación infantil ata o bacharelato ou simplemente estades nos colexios? Ben, nós traballamos con todos os ciclos educativos. A ver, ben é certo que, por exemplo, boa parte dos grupos que participan
no proxecto Ríos soen ser de terceiro ciclo de primaria, eso e bachillerato tamén, ¿no? Porque, bueno, aí, por exemplo, hai certos conceptos de física e química, bueno, que hai que entender, ¿no? Pero ainda así, calquera dos proxectos que temos podes adaptar, quero dicir, eu teño feito actividades do proxecto Ríos con infantil, ¿no? Quero dicir, te olvidas de todo iso, pero é importante que as nenas e os nenos sayan ao río, toquen na auga, frío, quente, aprender algo das follas, como sonan, como hulen e xa está, ¿no? Quero dicir, os conceptos se adiantan, pero, por exemplo, hai outros programas nos que sí, como os de residuos, que sí hai actividades que se desenvolven desde infantil hasta o bachillerato, ¿no? Ou incluso nas universidades, ¿no? Quero dicir, calquera destes proxectos se desenvolve na universidade, sin ir máis longe, a semana que ven temos unhas saídas do proxecto Ríos na Universidade de Coruña e concretamente tamén nesa universidade levamos a casi 10 anos desenvolvendo un programa de ambientalización do campus, ¿no? Que, bueno, que consiste basicamente en todos os anos ir facendo actividades relacionadas co medio ambiente, tanto coa biodiversidade como con enerxía, como coa auga, para que o campus de Elviña, por exemplo, sexa máis sustentable, ¿no? E, bueno, e de alguna maneira, pois, estamos comenzando a facer cousas nesa liña agora mesmo, en colaboración con NED na Universidade de Lugo tamén, ¿no? Sí, en concreto, con que Pois mire, facultade ou escola? o ano pasado, por exemplo, desenvolvimos xa unha actividade do proxecto Ríos, lo que, bueno, como modifica un pouco a cuestión esta do tema COVID, e este ano, pois tamén vamos a desenvolver ahora nos días, que, bueno, que se anunciará pois, na rede, e na web da Asociación da Adega, pois esa actividade relacionada coa compostaxe que se vai desenvolver aí, ¿no? Sí, ao mellor aquí en Lugo tedes un campo bastante amplo porque temos o Campus Terra, non? Con varios centros centrados no tema agrario e no tema forestal, medioambiental, en resumidas contas. Sí, efectivamente, ¿no? Realmente, alá donde se quera se pode levar adiante iniciativas de educación ambiental, ¿no? E, bueno, eu creo que iso, estes exemplos se queres traballar co ámbito dos residuos, o podes facer, ¿no? Aproveitando, pois iso, os propios residuos que se xeneran nun centro de ensino, traballamos bastante tamén, e iso vale para centros de ensino como, por exemplo, para a universidade, ¿no? Temos desenvolvido iniciativas de ambientalización dos centros de ensino precisamente para que sexan máis sostibles, ¿no? Pois, facendo tarefas, pois, para aforrar auga, para aforrar electricidade, para traballar no ámbito da biodiversidade, ¿no? O sea que, bueno, a realidade é que moitas veces pois, os patios dos centros de ensino están ocupados por un campo de fútbol, ¿no? E a mellor, pois, bueno, hai que dar espacio pois, a outros deportes, como poden ser os tradicionais ou outras formas de vida, como pode ser esa biodiversidade que sempre conviviu con nós e que, bueno, e que hai que volver a chegarnos a ela, ¿no? Cando falabas da compostaxe, de que realmente é unha práctica rural de toda a vida aquí en Galicia, viñaseme á cabeza que realmente o traballo ten que ser moi diferente ao mellor nos colexios rurais das zonas rurais do que é nos colexios urbanos, non? Porque os rapaces da aldea aínda siguen tendo ese vínculo coa terra e coa natureza. Quizáis, non sei se detectades un maior respecto hacia o medio ambiente por parte dos nenos da zona rural ou non? Respecto, educación, como lle queiramos chamar. Notádelo vos no vosso día a día cando ides por aí polos centros. Nótanse algunhas cousas, ¿no? Nótase evidentemente que hai maior coñecemento, ¿no? Do que lle estás a falar. É dicir, se ti vas a un centro de ensino, pois, da Fonsagrada, falas a ben, pois iso, dunha esterqueira, dunha lixeira, pois moita xente xa o coñezo, ¿no? Se faz iso
nun centro de Vigo, pois a realidade é que non? De feito, moita xente é que ni siquiera de Vigo e ven de outros países, por cual a realidade en moitos casos é moi diferente, non? O que sí tamén é certo é que a sociedade rural cada vez está máis urbanizada, non? E o vemos incluso tamén, de feito, en moitos casos, os programas de compostaxe, por exemplo, no rural, o que pretenden é precisamente que a xente siga facendo o que estaba facendo, non? Porque a realidade é que moitos dos concellos que teñen demandado a adega levar adiante un programa de compostaxe, por exemplo, é porque tiñan un problema serio de que moita xente comezou a coller hábitos urbanos, de pasar o cortacésped, e en vez de deixalo nunha esquina da horta, como fixo sempre, empezar a botalo nos contenedores que iban a Sogama, non? O cual, pois, bueno, é un absurdo, porque o Concello está pagando máis, estamos de alguma maneira desaproveitando un recurso, non? Entón, realmente programas como este, que en algúns ámbitos, basicamente, o que se tratan é de decir a xente, o que estabas facendo ata agora, o estabas facendo de maravilla, non? E é o que temos que facer, non? Entón, bueno, notamos esas dúas cuestións. Sí que hai un maior grado de coñecemento por parte das nenas e dos nenos de moitas cousas das que estamos a falar, pero por outro tamén notamos que as prácticas, as peores prácticas que están ligadas ao medio urbano, e a cidade entraron aí como un maremoto, ¿no? Entonces, bueno, moitas veces tamén se trata diso, ¿no? É dicir, bueno, non todo o que ven da cidade, que sale pola televisión, e isto de usar e tirar continuamente, está ben, ¿no? Quero dicir, moitas cousas das que ata agora se facían no rural eran prácticas sostibles que os que teñen que aprender son os outros, non? Eso é certo, pero ahora tamén se me veñen á cabeza outras cousas, como, por exemplo, o verquido de purins, que moitas veces que se fai pois, no medio rural, que non cumpre coas normativas, coa conciencia ecoloxista. É unha especie como de feísmo urbanístico, non? Ou seja, por un lado, temos o tradicional, que sempre pois, existivo ese vínculo coa natureza e tal, pero tamén hai comportamentos no medio rural que non encaixan moito coa conciencia ecoloxista, non? Hai falta tamén de educación ambiental no medio rural, quero dicir, xa entre adultos, xa non me refiro aos rapaces. Sí. De alguma maneira era un pouco que tentaba decir a comento, non? Cando se fixo ese documento do que falaba antes, a Estrategia Galega de Educación Ambiental, o primeiro que facía era unha especie de análise, non? De cal era a realidade en Galicia, medioambiental e concretamente da educación ambiental, non? E as tres premisas así básicas era que a educación ambiental estaba demasiado centrada nos centros de ensino, que estaba demasiado centrada na natureza, pero simplemente, ou no rural, pero para levar a xente da cidade a que coñecera un árbore ou un animal, pero o déficit importante era que non estaba dirixido cara a xente dali e cara a outros ámbitos que non foran o infantil, non? Entón, eso que acabas de decir é fundamental, non? Quero decir, igual a mesmo, quero decir, a educación ambiental vale tanto para unha escola, como para un medio de comunicación, como para un ONG, como para un sindicato agrario, non? Que é fundamental. Entón, cal é un dos maiores problemas que hai na biodiversidade hoxe en día? Pois, bueno, para a biodiversidade galega, cales son moitas das especies máis ameazadas? Bueno, pois precisamente aquelas que estaban ligadas a usos do medio tradicional, non? Entón, realmente, está habendo unha intensificación ou unha industrialización do medio rural e do forestal, non? Non temos bosques, non hai aproveitamento da carballeira, o que hai é monocultivos inmensos de eucalipto que incluso desplazan a xente do rural, non? Entón, un pouco na agricultura está pasando eso mesmo, non? Pero, se está levando a uns tamaños tan grandes a explotación
que fan que o que ti dis, ¿no? Que fan que realmente se produce unha especie de feísmo, ¿no? Esa distribución tradicional que había en Galicia, ¿no? Que, bueno, se pode reagrupar e desenvolver de outra maneira, pero o modelo que se está aplicando a día de hoxe parece máis un modelo industrial que un modelo agrario, ¿no? E xa que tocamos todos os temas, vamos tocar tamén o que nos afecta a nós, os medios de comunicación. Que nota nos daríades aos medios de comunicación polo que respecta á difusión de temas medioambientais no papel que temos na concienciación da xente? Bueno, nota non sei, a verdade, non sei, non sabería poñer unha nota, ¿no? Pero si ben é certo que moitas veces sería máis interesante, ou sería ben interesante, pois, que houbera máis colaboración, ¿no? Como esta que temos hoxe, que se traballara de maneira máis coordinada con outras entidades, ¿no? Eso vale para os medios de comunicación, vale para un ONG e unha escola, ou vale para unha administración e un medio de comunicación e un ONG, ¿no? E, de feito, era tamén outra das demandas que se facían nese documento, ¿no? Que realmente os programas de educación ambiental estiveran máis coordinados, ¿no? Dentro, por exemplo, das escolas e coas escolas e outras entidades, ¿no? Entón, sí que sería interesante, ¿no? Que a veces se escoitara, pois iso, pola nosa parte, pola da DEGA, que se escoitara máis os grupos ecoloxistas, ¿no? Por exemplo, por poñer temáticas, ¿no? A veces, creo que os medios de comunicación non axudan, por exemplo, en problemáticas como a do lobo, ¿no? Tienes algúns titulares e parece que en vez de un animal que sobrevive e que igual aproveita unha oportunidade dunhas ovellas que están sin cuidar, iso, no caso de parecer que están falando dun animal, parece que están falando dun asesino en serie, ¿no? E escuitas uns titulares que a veces, bueno, pues isto, precisamente, a conciliación entre as persoas do rural coa conservación de biodiversidade non axuda moito, non? Ou por exemplo, agora, non fai falta ser pitoniso, pero en breves van a salir dúcias de titulares por todos lados de o perigo que supoñen as culebras, ¿no? Concretamente aquí en Compostela, é continuo, ¿no? A falta de limpeza levou e parece que as culebras É moita culebra logo por Santiago, non? Bueno, en Santiago, en Vigo, quero dicir, e realmente se fala delas como se fueran, non sei, unha especie de animal que vai a acabar con nós, ¿no? E claro, eso a que leva a que a xente mira unha culebra e lle dé co levou na cabeza, ¿no? Logo preguntan que é, e claro, realmente prácticamente todas son inofensivas, ¿no? Pero claro, leva tamén a crear esa sensación, ¿no? Eu creo que, por exemplo, aí sí que habería, hai outros moitos, ¿no? Pero nese sí que sería interesante darlle unha volta pois a esa relación que temos coa biodiversidade, ¿no? Aquí en Lugo, de momento, de culebras non sabemos, pero sabemos moito de xabaríns, Témonos incluso paseando pola muralla. Este ano parece que hai menos, pero o ano pasado e o anterior foi tremendo, realmente. Bueno, estáse nos esgotando xa o tempo, non sei se che queda algunha cousiña máis que contarnos acerca do tema de hoxe, educación ambiental. Aí no tinteiro, quedache algo por contarnos, así de interés? Nada, que a xente que se anime a participar nas actividades que desenvolven tanto dende a DEGA como de calquera outra entidade, ¿no? Social ou como esas que nomeabas ti antes que se fan, por exemplo, dende os centros de ensino, que moitas son para o alumnado, pero tamén hai entidades ou AMPAs que organizan actividades de educación ambiental. E, bueno, calquera persona que este interesada, quero dicir, nos roteiros, pois eso, da DEGA Lugo, nas actividades do Proxecto Ríos, que o próximo fin de semana temos un curso de formación, nas actividades de voluntariado que desenvolvemos, pois aí ten a web, ¿no? Quizás decir, unha das cousas es que, ¿no?
non traballamos ou bueno, que non falamos, é que, bueno, en Adega tamén levamos moitos anos desenvolvendo iniciativas de voluntariado ambiental, ¿no? Que son como unha especie de escola de servicios, ¿no? Desenvolvemos un traballo a favor do medio e a xente que ven, que participa con nós, de feito, aprende sobre iso, ¿no? Falo de facer unha plantación, de coller liso dun río, dunha praia, ou de eliminar invasoras, ¿no? Para nós, non deixa de ser fundamental que a xente participe nestas actividades. Primeiro, porque é unha satisfacción persoal, ¿no? Porque poñen o seu grão de arena, e logo, por outra parte, porque é unha maneira de formarse, ¿no? Nos non nos sexonamos con que a xente recolla tantos kilos de liso, ni que participen miles de personas, sino que participen e que realmente aprendan da natureza, ¿no? E nada, animar a todo o mundo a que participe nas actividades de educación ambiental da Adega e que visiten a nosa web, ¿no? Que www.adega.gal. Moi ben. Bueno, agora para bon tempo, préstase todo iso. Moitísimas grazas, Ramsés Pérez, por estar hoxe aquí connosco. E, bueno, a todos vostedes convidalos para a próxima semana para unha nova charla dentro deste ciclo A Educación a Análise, organizada polo Xornal Progreso e pola Concellería de Educación do Concello de Lugo. Moitas gracias a vos.